E, efectivamente, en gran medida recollen esa experiencia de movimentos que especialmente no século XV se aceleraron. Son un movimento tras outro, que si na zona de Muros, que si na zona de Lugo, de Ourense, do propio Santiago, que se van incardinando uns con outros. Verdades e mentiras da revolta irmandiña. No ano 1467, os labregos, fartos dos abusos dos señores, deciden sublevarse contra eles. Espera, David. Só labregos? Certo, debemos desfacernos desa idea de que só os labregos galegos participaron na revolta irmandiña. Temos probas documentais de que outras clases sociais tamén estaban fartos dos abusos dos señores, como burguesía ou clero. Sabemos que parte da burguesía urbana, como mercaderes, mareantes e escribáns, levaron parte da dirección política das irmandades. Tamén sabemos de fidalgos que tiñan función militar, como por exemplo Alonso de Lanzós, o cal destruiu parcialmente este castelo dos Andrade na revolta irmandiña. Tamén houve capitáns que eran labradores, como Bartolo de Freiría, cambiadores, como Xoán Domínguez ou Pedro Arousa, monxes soldado, como Sueiro de Noguerol, ou cregos, como Roi Vázquez. Ademais, o líder irmandiño máis recoñecido e famoso era Xoán Branco, o cal era notario en Betanzos. Este será quen manteña o contacto con Enrique IV e as irmandades.